por días como este xa paga a pena todos os sensabores que ás veces nos dá a política. A noticia xa coñecen vostedes, é a adxudicación de 2 floteis comprometidos por Pemex co presidente Feijóo hai pouco máis dun ano, que superarán carga de traballo de 24 meses para os hasteleiros galegos e que deixarán unha inversión de 300 millóns de euros. Eses 300 millóns de euros completan outros 300 millóns que a petroleira xa comprometeu co hasteleiro Barreras para reformar e renovar parte da súa frota e, por tanto, este é o balance do acordo da Xunta Pemex, 600 millóns de euros en pedidos xa concretados. Carga de traballo para os hasteleiros galegos, volta de Navantia á produción de buques, tras 7 anos sin recibir un só pedido e brindaxe do emprego nun sector estratéxico e que esmorecía en Galicia. Haberá que explorar novas vías de colaboración con Pemex nun futuro, posto que o marco de entendemento suscrito no seu momento ten moito recorrido aínda, pero unha vez finalizado o proceso de onte, o que esperamos é que este acordo sirva para potenciar a marca Galicia como sinónimo de profesionalidade e bo facer empresarial e industrial e cheguen outras compañías que queiran confiar no sistema productivo galego. Pois, dende logo, que hoxe sí que habería un problema grave na comarca. Como ustedes comprenderán, pois é un paso importantísimo de cara a conquerir máis traballo, como decía antes, hai que seguir traballando para seguir buscando oportunidades, pero dende logo a ter moita máis carga de traballo por esta nova, non? Porque creo que é moi importante para seguir. Hemos usado esta sala de prensa para valorar asuntos de actualidade e hoxe